Boas tardes a todos. Está Carmen con nós, que temos na hora de secretario, seguramente algunha xente a mí non a coñece. Eu non coñece, pero bueno, Carmen, encantado. Secundino, Beni, non me acordaba, perdona, Ángeles. Bueno, o Germán xa o conoces e o José Antonio xa o conoces. Carmen, Iván, Sara e Marcos. Pois benvida, había. Gracias. Que nos dure moito. Bueno, pois empezamos o pleno. O primeiro día do día é a aprobación se procede das actas da sesión celebrada os días 19 de setembro e 20 de outubro e 12 de novembro de 2024. Se tedes algunha cosa que decir? Nos na do 22 de... Bueno, non sei se vamos por orden. Na do 22 de outubro, sí. Pois dinos. Pois A ver, na do 22 de outubro houbera, non queda reflexado na acta de que primeiro votouse, houve dúas votacións. Na primeira votación, pois, deu un resultado e despois a secretaria advirtiu que ese resultado pois, non era significaba que era denegado e que despois houve outra votación e eso non se reflexa na acta. Vale, pois pómolo. Vale. Alguna cousa máis? O grupo do SAI? Non, non sei, a data esta de setembro era referida ao tema tamén de cando debatemos o tema dos festivos. No. Vale. No. Por eso, vale. Era, bueno, me imagino non, era cando se referiu ao tema do lixo. Vale. Bueno, pois que hai algún erro de transcripción, pero vamos, non ten a máxima importancia porque está grabado o vídeo e xa está. Claro, é que iso xa o poñen, Por eso. Hai moitas veces que non se recolle todo, porque é imposible. Non ten importancia. Vale, moi ben. Pois vamos ao segundo punto. Dar conta do resultado da alcaldía, número 789, de data 19 do 9 do 24, ata da presente convocatoria. Vale, o terceiro punto do día, a aprobación se procede da actualización consonte ao IPC das tarifas do Servizo de Suministración e Depuración das Aguas para o exercicio 2025. Como sempre, sube o IPC é 1,5, o que foi, non se mete a depuración, como estábamos facendo sempre, e nada máis, se alguna cosa teña que decir, dámoslle palabra. Non temos nada que comentar, solamente que, bueno, pois é o que figura no contrato. Vale. O mesmo, se o convenio, o contrato firmado, contempla a subida do IPC, pois hai que subilo. Vale, entonces sometémoslo a votación, votos a favor. Abstencións? Vale, queda aprobado. Vale, o cuarto punto son mocións. Empezamos por o grupo do BNG, se lle parece. Vale. A primeira moción é sobre a falla de pediatras de atención primaria no distrito sanitario de Valdeorras. No centro de saúde do Barco de Valdeorras, do que depende todo o distrito sanitario, hai 3 prazas de pediatría. Estas prazas son para todo o distrito, non son solamente para o Barco, senón que son para todo o distrito de Valdeorras e, polo tanto, a falla de pediatras afecta a todas as cativas e cativos do distrito, dende Viana do Bolo ata Rubiá ou dende Manzaneda ata o Barco ou Larouco a Carballera, é dicir, toda a zona de Valdeorras ata Viana. Mais de 2.500 nenos e nenas dunha zona montañosa con graves problemas de despoboamento. Unha comarca moi extensa e montañosa na que as distancias se fan máis longas debido ás dificultades orográficas e ao déficit de comunicación. Estas 3 plazas, neste momento, están vacantes. 2 das plazas son de mañá e 1 de tarde. A praza de tarde leva máis de 6 anos sin cubrirse, co cal xa tiñemos un déficit crónico de profesionais neste campo. Das outras 2 plazas, unha delas está vacante dende a xubilación do seu titular no ano 22, dita praza estivo ocupada por unha puericultora ata principios do 24 e no momento no que dita profesional tomou posesión noutra praza e tamén quedou vacante. A situación agudízase xa que xa se fai insostível a partir de principios de novembro pola xubilación do único pediatra que existía, polo que a día de hoxe non hai ningún pediatra, non hai ningún primeiro en atención primaria no centro de saúde do Barco, polo tanto, pois tampouco no distrito sanitario de Valdeorras.
Dende a pasada primavera, as nais e pais de Valdeorras están denunciando esta situación de atención pediátrica, veñen facendo mobilizacións, comunicando ao Serga a situación, explicando que esta situación se faría insostible a partir de outubro, sin que o Sergas pois dera ningunha solución a este grave problema. Un traballo anegado de explicación da problemática, de recollida de sinaturas, facendo concentracións, entrevistándose con responsables dos Sergas, gastando moitas horas do seu tempo para loitar a traballar polos seus dereitos sanitarios, falando tamén con grupos políticos, conseguindo un acordo unánime das forzas políticas do principal concello da comarca, o Arco de Valdeorras, entre unhas nais e pais que están xa desesperados e que ven con moita preocupación a falla total de asistencia sanitaria, que é un dereito básico e primordial e sobre todo para a nosa xente máis miúda. Como pode existir un goberno, neste caso da Xunta do Partido Popular, tan insensible, que lle negue a asistencia sanitaria ás nosas nenas e nenos, ás persoas que son o futuro e que a súa vez son as que menos poden protestar. Ante esta situación, dentro do Bloque Nacionalista Galego, apoiamos estas xustas reivindicacións da nais e pais e demandamos e exiximos que se tomen medidas para que se cubran as prazas de pediatría, que se resolva o problema. Como se pode castigar deste xeito esta poboación do noso rural? Como se pode deixar a estas miles de nenos e nenas sen atención pediátrica? Ante estas numerosas queixas dos usuarios, o Bloque Nacionalista Galego solicita a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, o Concello de Viana insta a Xunta de Galiza a garantir a atención sanitaria en primaria ás nenas e nenos do Distrito Sanitario de Valdeorras por especialistas en pediatría de xeito permanente. Segundo, cubrir plazas vacantes de pediatría existentes no Centro de Saúde do Barco de Valdeorras con persoal con esta especialidade. E dous, dar traslado deste acordo aos alcaldes e ás corporacións municipais da Veiga, O Bolo, Manzaneda, Petín, Larou, Coarrúa, Vilamartín de Valdeorras, Rubiá, Carballeda de Valdeorras e o Barco de Valdeorras, que son os afectados polo Distrito Sanitario de Valdeorras. Así mesmo, tamén darlle traslado deste acordo ao Presidente da Xunta de Galicia, ao Conselleiro de Sanidade e ao Presidente do Parlamento Galego e aos portavoces dos partidos políticos con representación no Parlamento. Vale, ten algunha cosa a decir? Nada. Sometemos a votación. Nos, por a nosa parte, non vamos a entrar en debates políticos nin cousa nesas, ninguna cousa desas. Sí que é necesario que haxa pediatras e nos queremos tamén que veñan. Entonces, a moción, vamos a votar. Votos a favor? Vale, queda aprobada. A segunda moción, por favor. A segunda moción é relativa ao idioma propio de Galicia, a adopción de medidas para a súa normalización, neste caso, o idioma galego. Os recentes datos feitos públicos polo Instituto Galego de Estadística sobre o coñecemento e uso do idioma galego constatan a situación crítica que está a atravesar a nosa lingua. Esta situación que podemos cualificar de emerxencia é a consecuencia dunha política lingüística discriminatoria e excluinte aplicada nos últimos 15 anos do goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia. Neste período, prohibiuse a impartición de galego de varias materias no sistema educativo, caso único en Europa. Eliminouse prácticamente o acceso das crianzas á lectoescritura en galego na rede de escolas infantís. Mudou a Lei de Función Pública para que o funcionariado non teña por que ter coñecemento de galego para atender ás persoas, ou desapareceu a oferta de programación infantil ampla e actualizada na TVG. Entre outras moitas medidas contra o galego na administración, na xusticia, no audiovisual, en medios de comunicación ou nas actividades comerciais e económicas. A consecuencia están á vista. O galego non só descende bruscamente no uso habitual, perdendo a súa condición de lingua máis falada na Galiza, senón que mesmo se descoñece nas franxas de idade máis novas. O 32,4% das nenas e nenos de 5 a 14 anos non son quen de expresarse en galego. Poden entendelo, mas non falalo, aínda que queiran porque non o dominan. Este é o resultado práctico destas políticas. Así, o Consello de Europa ou a propia ONU teñen dirixido advertencias á Xunta de Galicia para mudar a actitude sobre o galego. Consideramos, por suposto, que esta situación do noso idioma é reversible. O galego ten futuro se o compromiso coa normalización do noso idioma é real, asumido por toda a sociedade, comenzando polas institucións galegas. O futuro do galego depende da nosa vontade colectiva como galegos e galegas.
E por todo o exposto, con anterioridade polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, sometemos a debate e aprobación polo Pleno os seguintes acordos. Primeiro, reafirmarnos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo de incalculável valor e no seu direito inalienável a ser coñecida e usada pola poboación en cualquera circunstancia, sin discriminación de ningún tipo. 2. O Concello revisará a súa actuación en materia lingüística e adoptará o previsto legalmente, tendo en conta a súa condición de lingua propia de Galicia e o establecido nos preceptos aprobados por unanimidade das forzas políticas que son a Lei de Normalización Lingüística e o Plano Xeral de Normalización da Lingua. E 3. O Pleno do Concello acorda adherirse á plataforma Queremos Galego, entidade social ampla conformada por colectivos de diferentes ámbitos, por persoas a título individual que nace da vontade de articular unha amplia resposta popular a prol da lingua propia do noso povo, o galego, de defensa e afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación, e da progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma de noso non goza aínda presencia desexada. En coherencia con esta descripción, o Concello apoiará activamente as iniciativas sociais promovidas desde esta plataforma. E 4. Es trasladar este acordo plenario ao Parlamento de Galicia, a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e a plataforma Queremos Galego. Dame a grupo do presidente. Vale, nesta parte sí temos que decir que nos reafirmamos a lengua galega, como se dice aquí. O Concello está revisando e faino exactamente igual, e non estamos de acordo porque na nova plataforma. Entonces, por eso vamos a votar en contra. Vale? Votos a favor? Votos en contra? Vale, vale el voto de calidad, que é o do alcalde, entonces rexeitamos a moción. Siguiente. A seguinte moción é sobre o tema sobre o 25N e a necesidade de impulsar compromisos económicos e orzamentarios para garantir a atención de violencia machista. A violencia machista é o problema máis importante que afecta a vida das mulleres na nosa sociedade. Unha violencia que, male aos intentos de negala ou homologala a calquera violencia que impulsan as posicións retrógradas da dereita e da extrema dereita, é consecuencia dun sistema de dominación social contra as mulleres, o patriarcado. Fronte ás efemérides e datas sinaladas que se converten en rituais e baleiras de contido, a loita contra a violencia machista debe ser unha prioridade política, social e institucional de primeiro orden, manifestada en propostas concretas que melloren a aplicación e desenvolvemento das leis e dos seus instrumentos. Desde que o inicio das estadísticas no ano 2003 compútanse máis de 70 mulleres asesinadas na Galiza, unha cifra que temos que ser conscientes de que é incompleta pola limitación ao longo do tempo das categorización dos feminicidios e pola invisibilidade na que aínda quedan moitos casos pola situación especial de vulnerabilidade das vítimas. No que vai do 24, o feminismo galego convocounos ás rúas para mobilizarnos xa contra 3 feminicidios. En outubro, o terrorismo machista acabou ca vida de Fadoa Azcar, asesinato que deixa tamén unha vítima de violencia vicaria, unha crianza de 13 anos. En agosto, saímos ás rúas ante o feminicidio de Mercedes Ríos Muñiz, de 74 anos, e en marzo contra o asesinato de Andrea Iturri Álave, de 25 anos, que deixaba tamén unha crianza. É incuestionable a existencia da violencia machista e o seu forte impacto no noso país. No que vai de 2024 xa acadamos a mesma cifra de feminicidios que no ano 23. Os feminicidios son a consecuencia máis extrema dunha violencia que no último ano inteiro deixou máis de 1.400 órdenes de afastamento, 7.795 casos activos en Biogen, dos que 3.231 contan con protección oficial, ou máis de 900 delitos coñecidos contra o de liberdade sexual, o maior número e o maior aumento de toda a serie histórica, un 20%. Ante esta situación, observamos con preocupación como as cifras se asumen cada vez máis como parte do día a día, normalizándose no lugar de escandalizar. A isto contribuyen os discursos negacionistas e banalizadores, máis tamén aquelas que procuran situar a violencia machista como algo individual ou inevitable, cando existe unha responsabilidade colectiva, institucional e social a de protexer os dereitos humanos e a vida das mulleres. É preciso, polo tanto, avaliar que podemos facer para evitar o avance da violencia machista e dos feminicidios. Galiza conta cunha lei pioneira, a Lei 11/2007, do 27 de xullo, galega,
para a prevención e tratamento integral de violencia de xénero, que inclúe medidas integrais para a sensibilización, a prevención e o tratamento da violencia de xénero, así como a protección e apoio ás mulleres que o sofren. Porén, hai aspectos desta lei que non se cumpren ou que non se desenvolven no que está a fallar. Un destes aspectos é o da atención psicolóxica, absolutamente fundamental para que as vítimas poidan romper coa espiral de violencia e para que se recuperen. Desde hai 17 anos, a legislación contempla que este servicio se preste de maneira integral como parte da atención primaria. Porén, isto non é unha realidade e os programas de atención psicolóxica que se prestan a través da colaboración co Colexio de Psicología ou Fundación Meniños, sendo moi importante e axudando a moitas mulleres, chegan apenas ao 20% das vítimas e teñen limitadas as súas sesións. Outro aspecto fundamental para a loita contra a violencia machista é reforzar os recursos de proximidade, como son os CIN, que son de titularidade municipal, e a Xunta de Galicia quen delimita os requisitos que deben cumprir para a súa creación, os seus principios de actuación e as súas funcións e contribui ao seu financiamento. Malia ser unha demanda histórica do municipalismo e dos traballadores destes centros, a Xunta de Galicia sigue sin abordar unha mellora do seu financiamento, a fixación de ratios mínimas de personal e a ampliación de categorías profesionais. Finalmente, compre sinalar a preocupación ante importantes pasos atrás no simbólico e na articulación do sistema de protección ás vítimas que está a dar o Goberno do Partido Popular, despois da supresión da Secretaría Xeral de Igualdade e de rebaixar o seu rango institucional, o Goberno da Xunta avanza na privatización dos nosos recursos aos que obriga o marco estatal de loita contra a violencia sexual, male transferirlle fondos europeos para a súa creación. Unha decisión intolerable que vai precarizar a atención ás vítimas e ante o que só cabe sinalar que a violencia machista non é un negocio para seguir engordando os beneficios de empresas multiservicios. Cada 25 de novembro debemos homenexar as miles de mulleres e colectivos de mulleres grazas aos que a violencia machista está no centro do debate político. E é a única maneira de facer é comprometernos con máis avances. Por este motivo, a Corporación Municipal de Viana do Bolo reafirma o seu compromiso na loita contra a violencia machista, rexeitando calquera discurso banalizador ou negacionista, así como calquer retroceso que elimine ou privatice recursos do sistema de protección e atención ás vítimas e anima a veciñanza de Viana do Bolo a secundar as mobilizacións do movimento feminista. Por todo, o Grupo Municipal do BNG somete a debate da Corporación os seguintes acordos. 1. Instar a Xunta de Galicia a adoptar prioritariamente as seguintes medidas. A. Aprobar e dotar orzamentariamente un plan de reforzo dos recursos e persoal necesario para poder prestar atención precisa á saúde mental na sanidade pública e dar cumprimento ao mandato de prestar atención á asistencia psicolóxica para as vítimas de violencia como un servicio de atención primaria en coordinación coa atención especializada nas áreas sanitarias. Este plan contará con unha partida singularizada e orzada nos próximos orzamentos do Goberno galego e incluirá en colaboración co Colexio de Psicología de Galicia unha proposta de ampliación dos programas xa existentes. B. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os CIN co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados, impulsar a fixación dos ratios mínimos de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIN. E C. Rectificar a súa decisión de privatizar os futuros centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e garantir a prestación deste servicio desde o sistema público de saúde, con cadros de persoal suficiente para garantir a atención presencial e directamente ao cargo das administracións públicas, así como de acelerar a súa posta en marcha nas 7 áreas sanitarias. Damos a palabra no grupo Sois, ten algo que decir? Nos tampouco. Sometemos a votación. Votos a favor? Con eso non se va. Vale. Hai dúas mocións máis do Partido Socialista. Pode decir a primeira. Vamos a defender de fiabilidade do Concello do Grupo Municipal Socialista no Concello de Viana do Bolo, en base ao previsto lei do asegurador do Derecho local, presenta para o seu debate e aprobación se procede da seguinte moción. Exposición de motivos. No pleno celebrado o día 19 de setembro, o Grupo Socialista presentou unha moción solicitando o mantenimento do actual canon por tonelada de residuos xestionado que pagan os concellos a Sogama e avanzar cara as novas fórmulas de xestión de residuos máis respetuosas co medio ambiente. O 25 de xunio, o Consello de Administración de Sogama, onde a Xunta de Galicia é accionista mayoritario,
con un 51% de participación, aprobou unha suba do canon que factura a 295 concellos galegos pola gestión do lixo, pasando de cobrar 66,01 euros tonelada até os 78 euros tonelada. Esta suba implica que a partir do ano 2025 se vexe incrementado de maneira moi significativa o coste que por recollida de lixo ven satisfacendo cada veciño nos seus recibos, supondo no caso de negocios e industrias un incremento aínda máis importante. Especialmente doloroso e sangrante é a repercusión que vai supor para a nosa veciñanza que reside nas aldeas. Va haber incrementado o importe dos seus recibos de maneira exponencial, cando non reciben o mesmo servicio cos residentes na vila, onde a recollida do lixo é diaria, sendo nas aldeas con unha frecuencia semanal. Propostas que, tal e como foi aprobada na sesión plenaria a moción presentada polo Grupo Socialista, se traslada a Xunta a solicitude de que Sogama asuma o coste total do incremento que se produza no recibo do lixo pola súa obsoleta xestión do residuo. Segundo, que para que Sogama non se vexa penalizado pola directiva europea sobre o tratamento dos residuos, o que fai encarecer o importe dos recibos que paga a veciñanza, mude o modo de tratamento dos refugallos, sendo actualmente un 60% incineración e un 21% vertedoiro. Terceiro, que para poder baixar o importe dos recibos a pagar pola veciñanza, se contempla a posibilidade de tratar o lixo nos domicilios acudindo ao compostaxe, chegando a unha rebaixa de até o 30%. Cuarto, que atendendo a dito beneficio, se facilite polo Concello e de maneira completamente gratuita a todos os veciños e veciñas que estén dispostos a tratar o seu lixo no fogar, cubos de compostaxe, principalmente a veciñanza das aldeas, por ser onde se recolle o lixo con menos frecuencia e por ser onde a suba do recibo vai ser máis acusada proporcionalmente. Alguma cosa a decir? Sí, bueno, nos con respecto a esta moción, sí que é verdad que se debatiu esta moción no seu día, no pleno do Concello sobre a subida de Sogama, e nós tamén presentáramos nese momento unha moción que tamén foi debatida, e tamén tuvemos de acordo con esa moción que se presentou para evitar a subida de Sogama ou para protestar de alguma maneira a subida de Sogama, porque dentro do Concello pois a dificultade de poder decidir o que fai Sogama, pois xa sabemos que non somos o que decidimos, que é a Xunta de Galicia. Pero, bueno, o tema da subida fundamentalmente non foi nese pleno, nin nesa moción, senón que foi un acordo que tomou o pleno da corporación despois de subir as tarifas do lixo. Xa sabemos que subiu o Sogama, pero non ten por que trasladarse esa subida de Sogama e toda a subida do lixo directamente á veciñanza. É dicir, cando no pasado o Concello de Viana decidía unhas tarifas do lixo, e moitas veces esas tarifas do lixo, pois, había veces que non cubría o coste do servicio e asumía o Concello. Neste caso, trasládase e aprobouse aquí nesta corporación municipal co voto en contra do BNG de que se iba a facer unha cesión á Diputación da taxa, non xa sequera da recaudación, senón da taxa en sí, é que o que deu lugar a que esa taxa multiplicárase por 4 no caso dos veciños que viven no medio rural, pasando de 5 a 20 euros. Na zona urbana recordo que foi de 15 a 20 e nos negocios pois o duplicábase, na gran maioría deles e algúns incluso máis do doble. Entón, claro, a xustificación que se fizo é que ao Concello non lle iba a costar nada despois a recollida do lixo. Claro, moi ben, non lle costa, porque lle pagan os veciños. Nós entendemos que o Concello, ante esta subida desproporcionada, pois tamén ten que poñer algo da súa parte, non pode trasladarlle toda esa subida aos veciños que é moi fácil, suben unha cousa, pois trasladámoslle a subida aos veciños e aos veciños que paguen. Claro, a responsabilidade da subida, pois parte dela é dun grupo político que está na Xunta que é o que decidiu poñer esa subida. Non é unha cousa obligatoria que subira porque lle apeteceu. É unha cuestión que fizo porque considerou de que tiña que subir a taxa de Sogama e que tiña que poñer esas subidas, vale? Moi ben.
con respecto é moi fácil subir e que paguen a poboación, porque, bueno, pois parece que é moi fácil dicir que se baixan os impostos e depois subense as tasas, que é o mismo. Entón, claro, a veciñanza pois ademais sofre unha subida desproporcionada, porque, como ben dicía, estamos totalmente de acordo, as veciñas e veciños do rural pois van ali pois unha vez ou dúas á semana a recoller o lixo e pasan a pagar o mismo con que ten recollida diaria. Parecenos un pouco desproporcionada. E a parte que a subida é moi forte, porque estamos falando que se multiplica por 4. Entón, estamos de acordo ca proposta da moción e vamos votala, que non hai problema ningún, pero en realidade pois isto non vai supoñer que baixe o lixo, a taxa do lixo, que é o principal problema, porque isto pois é unha petición á Xunta para que baixe as tarifas de Sogama. E despois o tema no referente á compostaxe, que sí que pode haber ese 30% de bonificación, pero o problema é que non está arbitrado o sistema desa bonificación, o cual entendemos que a día de hoxe, po ano que ven, que vamos, por lo menos no principio do ano, non sabemos nin como vai facer a Diputación, que é o encargado de xestionar todo isto, para que poda calquera persona acollerse a ese 30% de bonificación. É dicir, teríamos que dirixirnos tamén á Diputación, que é a que xestiona todo iso, para ver que non é solamente o 30%, tamén hai un 10% que sería polo tema de ir aos puntos limpios. Pero como se justifica todo iso? Pois, bueno, pois non o sabemos, porque non hai nada para poder justificalo. Que ten que facer as persoas para justificar todo iso para que lle baixe a taxa? Non se sabe. Cando ten que justificala? Tampouco se sabe. Entón, pois, bueno, dende logo tería que o goberno municipal poñerse en contacto e traballar para que podera, por lo menos, ese 30% e ese 10%, pois xa a entrar en vigor a primeiros de ano. Que cousa que dudo moito porque non se sabe nin como se vai xestionar, nin se sabe como poden as persoas justificar pois todo o tema de que fan tanto o que é a compostaxe como o de levar 2 veces ao punto limpio os materiais. Vale. Vamos a ver, o do compostaxe ven no convenio. É dicir, que é certo que nos teremos que despois movernos, eles van a por en algún sitio, nós temos 51 núcleos, entón en todos os sitios ao mellor non nos vai chegar. O punto 4 dice que nós teremos que pagalo directamente con bolsas e con outra cousa ao mellor desde o Concello. Vale, se nós temos presuposto non temos problema ningún, nos o faremos. Iso obliganos vostedes a nós a facelo. Xa non nos. E se lle pomos vidos ali de compostaxe nos núcleos, pois eles van a botar ali, que poden botar tamén os contenedores, as cosas do outro, e o que sea de comida, restos de comida e tal, botan no compostaxe e ya forran o 30%. Ben no convenio. Pero como se justifica? Justifica simplemente ter que os contenedores ali e coleven. Eles poden tamén na súa bolsiña levar outras cousas. Pero o que sea de comida, eso é así. O sea, o que sea de comida, restos de comida e demais, vai ao compostaxe, e ese compostaxe despois botas nas fincas ou nas terras onde se queira. Que pasa? Que si temos que meter por los medios, de verdad, a Diputación vai a por algún medio, vai a por algún contenedor de esos, pero por 51 pueblos vexo complicado. De todas formas, nos estamos de acordo con a moción e vamos a votar a favor. Sometemos a votación, votos a favor. Siguiente moción. Bueno, Germán Rodríguez García Vitalias, concelleiro voceiro do Grupo Municipal Socialista da Sociedade de Viana do Bolo, ao pelo da Lei de Local, presenta e desista para o seu debate e aprobación se procede a seguinte moción. Posición de motivos. Con data 15 de 12 de 2008, logo da súa aprobación en sesión plenaria, o Concello de Viana do Bolo formalizou un convenio de cesión da recaudación dos impostos municipais ca Diputación Provincial de Ourense. Xa que a empresa que viña exercendo dita xestión mantiña aberta unha oficina de atención á veciñanza, continuaron prestando dito servicio ata que, a comenzos do ano 2023, a Diputación decidiu o seu peche.
Con data 16 de 11 de 2023, o Grupo Municipal Socialista presenta unha moción que resultou aprobada solicitando que o equipo de goberno do PP se dirixe á Deputación Provincial pedindo a reapertura de dita oficina. Ante a inoperancia e desidia do Grupo do Goberno Municipal do PP, vendo que o aprobado en dito pleno permanecía no caixón do olvido, os socialistas presentamos unha nova moción con data 18 de 7 de 2024, reiterando a demanda de que novamente se pida a Deputación a reapertura da Oficina de Recaudación. Así que, señor alcalde, nestas estamos, como fai un ano, como se non se aprobaran as nosas dúas mocións, como se os plenos, órgano de máxima representación da vontade das veciñas, non serviran para nada. O convenio de cesión da recaudación dos impostos a Deputación tiña unha vixencia ata o ano 2013, prorrogándose tácitamente cada 4 anos. Actualmente, a súa vixencia finaliza o día 31 de 7 de 2025. No pleno celebrado no pasado mes de xulio, o Grupo Municipal Socialista tivo ocasión de amosar o convenio asinado ca Deputación e asemade a información recabada ao señor alcalde sobre se existía algún outro ou algún acordo plenario que modificara o vixente. A información amosada no pleno permitiu comprobar que a afirmación no pleno feita polo señor alcalde no sentido de que o convenio contemplaba a renovación ano a ano non era certo. Tamén nos permitiu comprobar como a afirmación feita no pleno polo vocero do BNG insistindo repetidamente de que existía un convenio que recollía a obrigatoriedade de manter a oficina aberta ca Deputación tampouco era certo. Propostas que, sin máis dilación e atendendo á aprobación das mocións presentadas polo Grupo Municipal Socialista, se solicite da Deputación a reapertura da Oficina de Recaudación. Segundo, tendo en conta que o convenio asinario finaliza o 31 de 7 de 2025 e unha das cláusulas contempla que para que non se renove tácitamente por un novo período de 4 anos debe ser denunciado polas partes con unha antelación non superior aos 6 meses. Se solicite a non renovación de inmediato e sempre antes de que finalice o presente ano. Terceiro, que se lle faga saber a Deputación a vontade do Concello de negociar o convenio de novo, exixindo como condición sine qua non a reapertura da Oficina de Recaudación de maneira permanente e abríndose ao estudio de certa flexibilidade. Cuarto, que por parte do Concello se manifeste incorporar o novo convenio a posibilidade de ceder a tramitación do cobro das tasas que se establezan, así como as sancións por incumprimentos. Quinto, que se na negociación do novo convenio ca Deputación non se ven satisfeitas as demandas e necesidades que plantexa o Concello, se dé comenzo a elaborar unha folla de condicións para sacar a licitación ao servicio de recaudación de impostos, co fin de que poden concursar en libre competencia as diferentes empresas do sector. Alguna cosa que añadir? Sí, bueno, nós esta moción estamos totalmente de acordo, xa de feito no ano 22, antes incluso do que se fala aquí, pois xa tamén nos presentaron unha moción cando se fechara por primeira vez a oficina de recaudación. Entón, bueno, pois non temos máis nada que engadir, solamente de que estamos de acordo e que nos parece que esa oficina ten que estar aberta ao público, porque, bueno, pues é unha oficina moi importante pues, para todos os veciños e veciñas de Viana e que ten que haber alguén que atenda, non solamente unha vía telefónica ou vía telemática, senón que ten que ser presencial. Vale, nós estamos de acordo. Eu que se lle digo ao Grupo Socialista que cando se van as mocións, vostedes saben o que facemos coas mocións que salen aprobadas? Automáticamente, senón ao día seguinte, aos 2 días, dase o escrito, mándase a donde digan, sea o Parlamento, sea a Diputación, os demais. Seguimos insistindo, nós tamén o queremos. Pero non é que nos olvidemos nin que deixemos no caixón. Eso vai xa desde Secretaría directamente aos sitios donde, pero é de toda a vida, sempre fixo. O sea que nós, esta mesma, vamos a aprobar tamén, e vai a seguir os cauces que me piden, e que nos piden. Van ali, nós non quedamos aquí con ela. Se é unha moción, nós temos que dar traslado. O sea que así queda. Sí, pero... Pero claro, hai que facer un seguimento, ya que facer unha cousa. Claro. Pois aí estamos. É que, oye, seguimos insistindo, pero vai ir ali, como formas demais. Non obviamos o pleno. Sometemos a votación, voto a favor. Queda aprobada.
Vale, vamos ao punto número 5. Algún robo? Sí. Sí. Vamos, eu que rogo é que o rogo vai dirixido a que de que tratemos de que nos plenos pues veñamos documentados, todos. Non vou a ceñar a nadie, pero digo todos. Porque se usted recorda no pleno anterior, cando eu lle dixen de que había diñeiro onde se podía botar man, independientemente da aprobación dos orzamentos, para atender o famoso tema da Alpixandra, eu citei, entre outros moitos, e fixen referencia ao plan Cooperou. Entón eu dixen, di unha cifra na que vostede non estaba de acordo, entonces debatemos e falamos, e eu cheguei a decir que podía estar eu nun erro, e que se estaba nun erro que non tiña empacho en recoñecer e rectificar. Entón eu, como non tiña os datos nese momento, non lle pude dar ningún dato certo. Pero bueno, como que agora teño os datos, pois quero facer constar que eu creo que quen tiña razón era eu, e non lle vou dicir o que ten que facer vostede, pero a razón tiña eu e voulle dar os datos. Usted dicía máis ou menos que andaba por 250 ou 260.000 euros o plan Cooper, que as cantidades que recibira o Concello. E eu dicía que andaban por os 300 e pico mil, non dixe unha cifra exacta porque non a tiña na memoria, sobre 300 e pico mil. Bueno, pois eu voulle dar datos agora desde que se instalou plan Cooper. Plan Cooper, para que a xente coñeza e se saiba, foi que cando se aprobaron os orzamentos do ano derradeiro, do ano anterior, na Deputación, o Partido do Grupo Socialista aprobou os presupostos, os orzamentos da Diputación, pero puxo unha condición sine qua non, unha condición insalvable, que era que daquela maneira que se repartían os cartos da Deputación, que non vou dicir de que maneira eran, pero que non eran dunha maneira pois un pouco científica, decir, analizando datos de poboación, etc., pois entonces o Grupo Socialista exigiu que se atenderan e recibiran unhas partidas xa marcadas en función de poboación, de necesidades por distancias, etc., a todas as poblacións. Entón, eso levouse a término. Eso é o plan Cooper. É dicir, unha distribución equitativa e xusta do diñeiro que manexa a Diputación para facer as achegas aos concellos. Ben, entón, agora vou pasar ao detalle que eu lle estaba dicindo. Desde que se instalou o plan Cooper, foi da seguinte maneira as cifras que recibiu o Concello de Viana do Bolo. Outubro do ano 2023, 46.520,29. Modificación orzamentaria en abril do 2024, 60.000 euros. No. Importe total do ano 2024, o importe asignado directamente, 100.000 euros. E cuota fixa, 142.097,44. Isto arroxa unha cifra total de 348.687,73 euros que recibiron as arcas municipais procedentes do plan Cooperou da Deputación. Que vou dar outro dato, porque tamén é importante. Para este próximo orzamento, a asignación que ten destinada á Xunta, a Diputación pos Concello de Viana son 259.685,97, sin contar as modificacións orzamentarias que se van facer, co cual este ano probablemente rondaremos os 380 ou 400.000 euros. Plan Cooper ou. Pero bueno, isto ainda non se celebrou e non sei se a cifra pode ser como o calculo eu. Pero que si é un dato fiable, é un dato matemático e aritmético, é este. 348.687,3 euros foi o plan Cooper o que achegou ao Concello de Viana. Era un robo, verdad? Era un robo. Era un robo, bueno, é como a pregunta. Mire, non é Cooper, é Cooperou. A primeira cousa, vale. Mire, veunos, ainda nos deu, antes de ayer, a secretaria tamén o viu, venos 240 e pico mil euros o que nos deron no ano 24. E venos o que nos van a dar no ano 25, 259 259,685. Eu non sei onde saco os datos, é un robo, queda aí. Pero eu mañá mando yo. Eu mañá mando yo. Pero vostede fa... Non, é un robo. Deixeme ahora que me explique. É un robo. Vostede dixo un robo que é unha pregunta, que non é robo. A diferencia é unha cosa da outra. O robo si que lo dixen que había que traer datos certos. Faga unha pregunta, e eu digolle que está erróneo, está totalmente erróneo. Sinceramente, está erróneo. Eu mañá dou os datos que me manda a Diputación. Pero estos son da Diputación. Pero outros o que me la mandan min oficial. Vostede non me meta, se hai unha subvención hai outra cousa. No, perdón, dixe modificación orzamentaria, non subvención. Isto non é un debate, é unha cousa, non sei. Bueno, igual, é un robo. Vamos ás preguntas, ou xa hai algún robo máis. Espera. Algunhas preguntas? Eu teño preguntas.
non sei, bueno, se queréis, empezamos, venga, sí. Como que ya, Venga, claro. sí, sí. Bueno, teño, sí. Pero dámoche despois a... A primeira pregunta é sobre o plan básico municipal. No pleno do 18 de setembro preguntei aquí pois, por ese do plan básico municipal. Dixo o señor alcalde nese pleno que tiña unha reunión, me parece, que ao día seguinte, ou día 2 días, e que iba pois, a ver algo sobre a resposta a todas as alegacións que había ao plan básico. Bueno, pois xa desde ese pasaron 2 meses. Vale, da mesma pregunta, ten alguma cosa máis? Non. Vale, vamos ver, se tuve unha reunión e tenemos outra. Temos que ter coa Confederación Hidrográfica. Por qué? Porque ten que levar todo o saneamento, todo o saneamento e depuración de agua e todo eso. Entón, está o arquitecto, está a Viacua, falando con eles para ter a última reunión e mandar a xunta. É como está ahora mismo. Cando teñen esa reunión, que teñen que mandar toda a documentación, eles é cando poden mandar, se ven ou non ven, ou como os aproban, ou como se chama. É un punto... Pero as alegacións da xente, que pasa? Está todo feito, pero ten que facer a Confederación. Eu primeiro preguntei se me tiña alguna pregunta máis do mismo, se non paga moito despois. Non, pregunto, porque eu preguntei polas alegacións das As alegacións están todas feitas, e a do Concello tamén, todas. Ahora mismo... As palabras non están, non? Non, nos non temos contestación. Vale, siguiente pregunta. A ver, a seguinte é polo estado do camiño que rodea a parcela da antigua residencia de Moncabril, que está aí na entrada do punto oficial. Vale, aquí presentaronse escritos sobre ese camiño que se pechou, entón, pois, bueno, quería saber que pasa con ese camiño e que resposta lles dá a todos os seus veciños que decidiron que ese camiño se abrira porque realmente, pois, hai informes suficientes para decir que é un camiño público. Vale. Vamos a ver, estamos estudiando eso. Hai varias denuncias, efectivamente, que quere facer 2 camiños por aquí. Ahora si lle recordo unha cousa, porque está escrito aí. Cando viñeron a preguntar se eles o camiño o facían, que lle dixo o grupo do BNG? Que eles non querían camiño ningún. Está escrito. O grupo do BNG. Non vou a nombrar personas, digo o grupo do BNG. Que eles non querían camiño ningún. Por arreglaran eles se contraran. E de feito, por eso está escrito arriba. Está escrito arriba. Vale, se me permite, houve un informe de secretaría do 21 de xullo do 20, que estaba o alcalde, no que dicía que ese peche dese camiño era ilegal, e que había un informe desa persona que estaba nese momento de secretaría. Eu, desde aquela, estuve un mes e pouco máis días de alcalde, non deu tempo máis nada, pero hai un informe de secretaría que dice que ese peche que era ilegal. Non se preocupe que miramos a documentación completa, e mirámoslo pros outros grupos, Entón, vamos a mirar. A ver, non veña dicindo que culpa é do No, vamos a mirar, eu non a tiño aquí na cabeza, pero vamos a mirar. Ya hubo unha conversación coa persona de un Eu non sei, conversación privada, concejal, non un concejal, David, que eles non querían un camiño para nada. Esa é a miña resposta. No, é outro camiño de para nada. Siguiente pregunta. O informe está aquí. Sí, témoslo arriba, temos todo arriba. Siguiente pregunta. A seguinte pregunta é polo tema dos festivos, que se aprobaron aquí e despois resulta que cando saliron publicados no DOGA, pois salen uns festivos distintos. Entón, eu era para saber se soluciona ese tema dese festivo, concretamente do festivo do 18 de agosto, que era aprobárase pois, o día 28 de febrero. Home, xa se fixo no primer día. Antes de que vostede publicara, xa se fixo. Se é un error humano do DOGA, eu non podo fazer nada. Pero, pregunto se solucionou. Ya lo sei. Foi un error, e nos mandamos despois, e xa dixemos que era o día. Pode estar orgulloso do día, pero foi así. Pero, solucionouse ou non? Sí, xa, pero antes de que vostede o escribira. Xa se solucionou antes. Non sei, que eu vi Non sei, pero xa lle digo. Vale. Vale, pues perfecto, alegro, que se solucionara. Ora, outra pregunta é que hoxe pois, houve un anuncio por parte do delegado do goberno, con alcaldes, con todo, que se iba a poñer banda ancha pois, para todos, nunha palabra. Bueno, pois esa banda ancha pois, está moi ben, todos estamos de acordo que ten que haber banda ancha, pero aquí siguen sin ter conexión por teléfono móvil en moitos lugares do noso concello. Poñeron antenas, puxose tal, e resulta que non hai esa conexión. Entón, cando se vai solucionar eses problemas de conexión?
Dou a palabra ao Potegal, que é o que leva O tema de telefonía, había 3 antenas para pôr, a de Prado Cámara que está en funcionamento desde o mes de julio, a de Ramiro que está sin estar en funcionamento, que esperamos que a finales deste mes acaben de montar o tema de Vodafone, que agora está montando, e a finales de ano estea funcionando. E falta por montar de Sever, porque o pueblo, pois, eu puxo un pouco a primeiro da ubicación, e agora retomou o tema para meter na subvención do ano que ven, falando de telefonía. E pois as 3 antenas que daría a cobertura do Ayuntamiento de Viana ao 100%. Para acabar non está funcionando. Sí, sí. Pois non se siguen sin cobertura. Depende de que compañía teñas, como en todos os sitios. Non podemos montar 7 antenas. Non é o mismo, non é o mismo. O delegado non é o mismo. O delegado foi unha reunión ayer e tamén asistiu. Non, está falando de Pablo Cavalos. Ya hai cobertura e non, o sea, Unha cousa é banda ancha e outra cousa é telefonía. A telefonía, tú nos sitios ter máis en Movistar, non? Que son Vodafone, sabes? Non podemos montar unha antena por cada compañía, porque non as montas en ningún sitio de España nin do mundo. Hai que montar Vodafone porque foi que non acordou que a Xunta con retegado. Pero non podemos dicir que monte Movistar, porque se monte Movistar e quites Vodafone, estarás en cobertura igual. A non ser que Vodafone ya compra Movistar. Eso é como Pois funciona. eso habría que comunicarse aos pueblos para que se operan logo que... Saben, non é? Saben, sí, Saben perfectamente. están atendiendo eso. Eso sobre o tema de telefonía. Pois é quen colle, como se... Despois Ahora o tema da banda ancha, porque da banda ancha aquí... Despois sobre o tema de banda ancha, todos Se de Europa lle soe para o ano que foi ven. do ano de Europa, Estado 22. De Europa é bueno, é cortado, E contan que dicían para 2025 que estea toda a banda ancha fibra a todos os pueblos de todos os ayuntamientos. Que lle dixen eu que sería moi precipitado, pero dicen que se van a seguir. Por unha subvención que veo de Europa. Vale. Outra pregunta é o Parque Infantil do Ferradal, que tiña un orzamento de 48.000 euros, pois que vin na resolución da alcaldía, e realmente, pois, a ver, non se é unha obra que entendemos que non ten ese coste, non o discutimos, pero, dende logo, pois, o que se fixo ali, pois, parece que non resolve o problema. Primeiro, fixeron ali como unha especie de parasoles, pero non cubren, que non sei o motivo nin por que se fixo ese sistema, e despois o que son o cambio dos xogos para os nenos, pois, puxose un. Entón, todo ese coste para non resolver nada, por iso pregunto co adxetivo se fixo ese parque, de esa maneira, esa reforma, vai. Vale, eso era unha subvención, que se nos acollemos a subvención, é normativa. Temos un director de obra, seguramente o mellor había que preguntar ao director de obra quen fixo o proxecto. Foi o que valorou, e o que fixo e como era. O normal sería cubrirlo, en tal caso. A normativa dice que non, según eso, según teño entendido. Que non se poden cubrir. Pois mira que non hai parques Bueno, cobertos. dicen na normativa nova de Xos, según como era a subvención. É que non lle podo contestar outra cousa, porque non son nin ingeniero, nin arquitecto, nin nada. A min mándame a proposta, o sea, faime o director de obra, temos un director de obra, e temos un arquitecto que é o que fixo. E é o que valorou. Acollimos a subvención, é petrico, é de... Non, se non discuto, eu non digo que non valga nin nada, digo que non resolve o problema. Digo que o jate nin o cono. Se non resolve o problema, pois é que eles para... Os temas técnicos, como comprenderán, Pois non aquilo non resolve nada. O que se lle digo é que... Chove igual cando os nenos podan mirar isto, chove igual. Dígame que é normativa, eu tamén me queixei deso. É a normativa, non pode quedar aterrado. Pois un xogo nada máis, pois parecen que por 48.000 euros que non se saca partido. Non podo valorar eso. Eso valora o sea, o ingeniero e o que fixo o proxecto. Que xa lle digo é petrico, pode falar con él sin problema ningún. Non temos os datos aí, Bueno, outra é sobre o tema das análises da auga, que se fan pois, da auga de Viana, neste caso, a pregunta é polas analíticas dos pueblos que están na traída de Viana, que son Punxeiro, de Froxais, Santa Mariña e San Martín. Entón, neses analíticas deses lugares non se fixo dos metales pesados, nem se publica dos metales pesados, que é o que crea alarma un pouco, pois, debido a todas estas informacións que houve polo tema da mina. Entón, pois, preguntamos por que non se crea se non se van facer. Non se crea, non se fan esas analíticas no que aparecen os metales pesados. Vale. Teño unha petición dunha persona particular que mandou un escrito, falouse con Viacua e penso que o farán pronto.
eu que digo, nos pedimos, porque as analíticas valen unha pasta e nos pedimos que nos lo fagan cuanto antes, que nos den un presupuesto que fagan. Estamos neso, xa digo, foi unha persona particular que nos lo pedí e vamos a fazer caso. Estamos neso, non lle contestamos ainda porque hasta que non viñan non podemos contestar. E despois, pregunta tamén sobre, agora que ten que ver un pouco co tema do lixo, é dicir, estamos falando de que subiu o lixo e subiu todo eso, entón preguntamos por que non se cambian determinados contenedores que están nun estado lamentable aquí na vila, que tamén nos haberá no rural, pero neste caso pregunto por algúns contenedores que están medio rotos, medio desfeitos, por lo menos ter os envases para a recollida do lixo. Estánse cambiando, que o problema máis grande que temos é a ubicación. Estánse cambiando, e habrá que cambiar moito máis. Pero o problema que temos é a ubicación, porque a xente non os quere a rodelas. Entón temos que cambiar moito. Algún tocará non só, pois ter algún máis, pero en vez de ter o mío 6 que teña 2 ou 6. Estamos tamén neso, porque si nos preocupa. Hai moitas queixas disso. Alguna cosa máis? Nada máis. Damos a palabra ao grupo do Partido Socialista. Sí, unha das preguntas é precisamente sobre isto. Quen decide a ubicación dos contenedores? É a Diputación. Os contenedores? A Diputación? Si nós temos que facer un escrito e sobre ese escrito se nos fan caso ou non nos fan caso. Sempre que se cambie un contenedor de sitio temos que non facer Que ya vai cambiándose algún contenedor de sitio e a miña persona que veo falar con vostede, ou, bueno, co Concello, non sei con quen falou, díxome que o Concello, que a resposta do Concello foi que non foran vostedes quen diran orden de cambiálos. Cambiáronse alguén de mutuo propio, non sei quen, cambiou o a mí, cando eu falo, non me cree. Pois estou dicindo, eu xa lle contestei a pregunta. Se lle digo que a Diputación, nós temos que facer o escrito a Diputación. Facemos o escrito a Diputación dice, vale ou non vale. Pero quero dicir que se de repente aparecen os contenedores nun sitio que non estaban, alguén terá que ser responsable de que... A Diputación. Vale. Como está a segregación do local que se iba a facer para a Casa Maior? Como está? Pois está todo coa subvención, a loxera está construindo, está faendo. Pero está feita a segregación. Non, estamos neso tamén. Notarialmente. Os trámites notariales estánse facendo? Estánse facendo, sí. Vale. Outra pregunta, podo facela, sí? Sí, claro, hombre, por favor. Vamos a ver, quero dar conta aquí de que no siglo XXI un pobo como Luzaregos está sin agua corrente. Bueno, pues eu creo que un pobo que non teña agua corrente nesta situación pareceme un pouco lamentable, porque é a forma de cubrir as necesidades básicas de higiene, non? Entón, este pobo sí que conta con un sitio onde se pode tomar agua, é dicir, eles poden tomar agua perfectamente con cantidade, con calor suficiente para atender as demandas dos domicilios. Pero claro, hai que canalizala, traer a con tuberías hasta os domicilios. Neste pobo de Luzaregos estánse valendo de pozos. Que ocorre? Que agora, bueno, pues hai 12, 14 persoas vivindo ali, pero cando chega o verán, pues hasta 30 ou 40 persoas veñen e teñen que irse moi cedo porque non poden estar no pobo, porque eses pozos, cando non están aquí, secan e depois non teñen agua para poderse lavar e na higiene básica. Entón, eu creo que o Concello de Viana debía mirar a posibilidade de, neste próximo exercicio, se pode cometer, non sei quanto será o investimento, pero facer un estudo e ver a posibilidade de que a xente de Luzaregos, como cualquier cidadano, cualquier veciño da nosa comarca, teña auga corrente no seu domicilio para atender tanto a higiene, como as comidas, como a súa beber auga en condicións sanitarias perfectas. E todo isto Luzaregos non ten. Eu creo que non sei se habrá máis povos aquí, que lle falte, non sei. A min dixeron isto, eu xa sabía desde outros anos, e bueno, pues ahora volverme a insistir para que eu preguntara aquí no Concello se hai posibilidades de solucionar esta IVA, porque claro, non creo que no siglo XXI se poda decir que non hai agua corrente no domicilio, nun pobo que tampouco está tan longe de Viana. O problema podía ser que non tuveran agua, pero teñen agua para gastar. É simplemente canalizala, facer un estudio económico e acometer a traída. Vale. Bueno, para que tome nota o Concello, se o considera... Como nota, sí, porque hai máis pueblos, sí, eu penso que... Hai máis povos así? Sí, hai máis pueblos. Pois non o sabía. Eu falo de Luzaregos... Vamos a ver, chega o verán, ou cando chega o verán, ao mellor hai sitios como Seoane de arriba ou iso que non teñen agua tampouco. Hai máis pueblos. Cando no inverno, con máis ou menos van a abastecer. Eles vai de agua, pero despois cando hai muchísima población... Pero agua corrente? Sí, claro, é deles, ojo. Sí, bueno, pero están con tuberías hacia o domicilio. Claro. Pero que non Luzaregos... É propia dos pueblos, xa fixeron os pueblos, Pero Luzaregos... non se lle cobra nada. Xa, pero Luzaregos agua que teñen propia.
Pero o problema é que teñen que canalizar o seu domicilio, non é que lle falte agua no verán. Sí, sí, pero estamos pasando en Quintela, por exemplo, Quintela do Mocho, que xa o fixemos, e puxemos o saneamento e todo, e non queren pagar os enganches. O sea, que temos, hai que ver tamén as cousas por como veñen. Siguiente pregunta. Tomamos nota, Xa lle fixe varias veces insistín sobre o tema da estrada de Fornelos. Non sei se teñen planificado acometelo, porque dicían que era que cando chegara bon tempo, pero que bon tempo xa pasou, xa Non, temos normal. unha subvención da Diputación, non é cooperou, pero temos unha subvención da Diputación que vai para aí, e vai, bueno, son dúas, unha parte de PIB, 50.000 euros. Vale, o sea, que con eso poden por menos sanar a deficiencia As máis dúas, importantes. Está. Temos todo o ano 25, para facer. Pues se pode adelante, antes. Alguma pregunta máis? No. Bueno, pues moi ben, pues damos por cerrada a sesión. Moitas gracias a todos.